Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Bariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide al Bariño Rías Baixas. Ridomilgol MZ, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomilgol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomilgol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. O viñedo vedes que vai moi adiantado, polo tempo que estamos, con estas temperaturas, a humidade cae no solo, pois fai que a vegetación pois, se desarrolle moi rápido e, polo tanto, tamén o estadio da viña. Non? En estes momentos, digamos que estamos en casi moitas parcelas próximos á floración, o sea que levamos un adianto importante. Non é nin bo nin malo, sempre que as cousas continúen así, que non mova frío, aí temos que andar con cuidado, estamos no mes de maio aínda, bueno, pero eso non influye en nada, vámonos máis rápidos, pero se non pasa nada, pois en 20 días estamos zafos, pois mira, vamos adiantados, pero vamos ben. Eu calculo que ao mellor ahora mismo estamos en torno a 12 días ou 15 días de adianto, Dependendo da época de poda de cada viticultor, que podou máis tarde, máis temprano, levará un atraso ou menos atraso, non? Pero bueno, unha cousa media, non? Eu creo que en torno a 12 días podemos andar de media de adianto. Bueno, a verdad que os cambios de temperatura, incluso chuvias, etc., nunca son boas, non? Sobre todo os cambios bruscos. Ben é certo que todo fai falla, tanto a humedade como o sol, vamos. Pero estes cambios bruscos non son moi bons, sobre todo cara agora que nos estamos acercando á floración, non? Debía ter un tempo máis regular. Para a floración, anca a chuvia é mala, tamén o exceso de temperatura tamén é malo. Entón, unhas temperaturas medias, incluso cunha pequena brisiña, sería o ideal para a floración, para que a polinización sea correcta. Claro, non se pode pedir de todo, pero sí que estes cambios bruscos, bons de todo, non son. En realidad non afectan, digamos, en un tanto por cento moi importante, pero bor nunca son. Mellor sempre que a cousa fora regular, que realmente o tempo empezaría agora a facer calor progresivo, e mirar andar con estes cambios esperando batas que o que provocan máis que nada, non que a viña quizá lle faga algo, sino que provocan que os viticultores teñen que estar máis alerta a hora de facer os seus tratamentos fitosanitarios, máis alertas polo mildeu e polos fungos e as enfermedades, vamos, eso, que teñen que estar moito máis alerta. O mildeu, eu creo que hubo aí, sí que empezou unha mancha e tal,
en principio non se ve tampouco que haixa gran. Si que hai xente que está alertada, que o miedo está correndo tal, bueno, seguramente algún fallo en algún viticultor se tuveron de tempo, etc., porque a verdade que choveu moito, dependendo do tempo que levaran de tratamento, pois lle afectou máis ou menos, non? Entón, sí que pode haber fincas moi afectadas, pero en general eu creo que está máis ou menos controlado. Encima, con estas temperaturas, frenou moitísimo, aunque sí hai humedade, porque con estas temperaturas sí que había humedade de noite tamén, pero bueno, creo que máis ou menos está controlado. Pode haber algún caso puntual, pero bueno, non vexo así moita alerta generalizada, aunque ao principio parecía que era moi general, pois eu creo máis que nada que foi algún viticultores polo que lle tocaba tratar, e despois choveu, en ese tempo colleron máis flacos de produto, entonces pudo ter algún ataque puntual. Pero bueno, eu creo que en general témolo bastante controlado. Sí, eu creo que hai que andar en torno a 10 días. En principio, con estas temperaturas, con esta humedade, cada 10 días hai que estar alerta. Hai que darse conta que hasta que pase a floración, a viña está moi sensible. Está crecendo continuamente, eso debilita moito a planta, vai crecer o racimo, que tamén debilita, entón, en eses momentos, hai que andar moi atento. Hasta tamaño guisante, hai que andar moi alerta. E con estas condicións, eu diría 10 días, 12 días máximo. Despois, o que son os traballos de campo, pois sempre favorecería pois ter o suelo máis ou menos limpio, que sempre favorece en esta época. Además, a erva está crecendo moitísimo de novo outra vez, o cual as pasadas teñen que ser máis continuas. Polo tanto, eso que tuveran a parte de cubierta pois, o máis limpio posible, e sí poñer tamén bastante atención no que son os chupóns. Os chupóns que neste momento están nos troncos da planta, pois son moi interesantes sacalos para evitar infeccións que a través deles poden transmitir arriba a parra. O sea que sacar chupóns tamén é moi importante. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun funxicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. As adegas de Rías Baixas ábrense ao público por oitavo ano consecutivo. A Ruta do Viño suma seis xornadas de portas abertas impulsadas por Turismo de Galicia, unha cita que non parou de medrar dende o primeiro ano e que se desenvolverá entre os días 7 e 9 de xuño. Este año celebramos las octavas jornadas de portas abiertas gracias a la colaboración e el apoyo de la Agencia Galega de Turismo de Galicia. Estas octavas jornadas tienen como eje principal los ya conocidos buses do Viño. Serán el sábado 8 de junio y domingo 9. Este año hemos ampliado el total de autobuses, contamos con 13 autobuses, 9 el sábado, 4 el domingo. Recorrerán 28 bodegas participantes en cada una de las 5 subzonas que conforman el territorio de la denominación de origen Rías Baixas, y bueno, la verdad es que ofreciéndole no solo visitas, sino experiencias sino turísticas en la jornada de la tarde. Os buses do Viño se irán dende Vigo, Pontevedra e Santiago de Compostela e completarán percorridos por diferentes adegas e subzonas. A escolla pode realizarse na plataforma de ataquilla.com, pero os autobuses non serán a única oportunidade do público para coñecer o interior das adegas. Esa fin de semana, ao redor de 30, ofrecerán visitas guiadas gratuitas. Yo siempre quiero poner hincapié en el tema de la visita gratuita por su cuenta, ¿no? Además del autobús a los buses de Viño, hay gente que quiere, no le encaja bien los horarios o incluso solo quiere visitar una, recordarle que hay unos horarios establecidos en las que esas 28 bodegas están abiertas gratuitamente en horario de mañana y tarde el sábado y en horario de mañana el domingo, en el que pueden ir a visitarlas sin ningún problema, y si la opción es el autobús, hay una dentro de nuestra página web, hay una plataforma creada donde aparece todo el detalle y el desglose de todos los autobuses con las salidas y llegadas que son desde Vigo, Pontevedra y Santiago, y todos los itinerarios para realizar la plataforma de pago en la taquilla. No seu ánimo de seguir sorprendendo os visitantes, a ruta prepara unha novidade en esta edición. Ofrecerá percorridos teatralizados en dúas adegas asociadas, a destilería Gil Armada e bodegas del Palacio de Fefiñanes.
Es la actividad más novedosa. Desde la Ruta do Viño entendemos que hay una necesidad de crear un poco de expectación y de innovar en las actividades que organizamos todas las jornadas. Estamos muy emocionados con estas actividades de teatralización. Van a ser en dos bodegas de Cambados, en concreto las que están ubicadas dentro de la Plaza de Fefiñanes, que entendemos que es una ubicación como muy representativa del enoturismo en Rías Baixas. Los visitantes acercarán y conocerán todo el proceso de elaboración de dos de nuestras bodegas, de Palacio de Fefiñanes y Gil Armada, que se centrará más en jardines y en conocer el interior del Pazo de Fefiñans. Y durante esa visita, no puedo dar muchos detalles, aparecerán actores reconocidos gallegos, que harán varios espectáculos musicales, algunos sketch dentro y fuera del Pazo, con la idea de combinar cultura teatral con enoturismo, que yo creo que es una combinación perfecta, novedosa y muy atractiva para el público. As visitas teatralizadas desenvolveránse o sábado 8 de xuño ás 12 do mediodía, ás 5 da tarde e ás 7 da tarde e o domingo 9 ás 12 do mediodía. As entradas poden adquirirse na web da Ruta do Viño. Ademais, os establecementos asociados completarán a programación con propostas propias, enchendo a fin de semana de catas, show cookings ou andainas. Hay más de 20 actividades específicas que realizan nuestros socios participantes en estas octavas jornadas, que van desde paseos en viñedo, con picnics, hasta catas especiales y maridadas con productos como pueden ser quesos o conservas gallegas. Yo creo que es una variedad amplísima, muy atractiva, y yo animo a la gente que entre en nuestra página web. Ahí aparece toda la información detallada de no solo de los autobuses, de las visitas teatralizadas y de esas actividades especiales que hay durante ese fin de semana en que queremos poner en valor el enoturismo en no solo en Rías Baixas, sino en Galicia. Que cada vez son máis membros da ruta os que queren participar destas xornadas, que se ven como unha oportunidade para amosar os seus encantos aos visitantes. Y cada vez son más bodegas asociadas las que quieren participar de este proyecto. Bueno, yo creo que es un proyecto importante que pone de manifiesto la importancia del enoturismo en Rías Baixas. Es una alternativa, yo creo que muy necesaria en el territorio, que a través de ese autobús te vaya recorriendo diferentes subzonas y que puedas disfrutar en una jornada completa del enoturismo en nuestro territorio. Se falamos do público, a expectación non é menor. Dende principios de ano, as oficinas da Ruta do Viño están a recibir chamadas de persoas que non queren perderse esta actividade. La expectación, la verdad, es que es máxima. Ya hemos recibido llamadas desde el mes de enero, febrero, interesándose el público final por cuándo salen esos autobuses. Recordamos que en la jornada del año pasado había 8 autobuses, hemos tenido que ampliar a 13. Ya tenemos en la actualidad 6 autobuses completos, o sea que hay gran expectación por esta actividad y muy contentos de que la gente siga esperando, ansiosa, a ver esa programación de las jornadas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupuestos sin compromiso. Y además, todos los repuestos y accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.
A denominación de orixe Rías Baixas trasladou este ano ata Salvaterra do Miño a conmemoración do Día Movimiento Vino de O. Por terceiro ano consecutivo uniuse a este brinde colectivo esta vez dende a Praza do Castelo en Salvaterra. Ademais, con motivo desta celebración, o Museo da Ciencia do Viño da Vila abriu as súas portas durante toda a xornada de xeito gratuito. A xornalista María Bueno foi a encargada de presentar o acto, cun brinde que oficiou o secretario xeral da denominación de orixe Rías Baixas, Ramón Huidobro. Nesta terceira edición, quixo reivindicar o papel dinamizador das denominacións de orixe nas zonas rurais. No caso de Rías Baixas, xerando riqueza e desenvolvemento económico nas súas cinco subzonas, ofrecendo oportunidades laborais e proxectos de vida ás futuras xeracións e fixando poboación no rural. O secretario xeral tamén destacou os beneficios medioambientais de traballar o viñedo, promovendo ecosistemas positivos e preservando a biodiversidade. O Día Movimiento Vino de O está concibido como unha xornada festiva popular e participativa na que o gran protagonista será o viño con D.O. O acto central é un gran brinde colectivo no que miles de persoas a vez, dende distintos puntos da xeografía, brindan simultaneamente polo viño con denominación de orixe. Un xesto sinxelo que busca poñer en valor a calidade e a diversidade do produto e achegalo aos que aínda non o descubriron. Esta xornada está impulsada por 29 denominacións de orixe de toda España. Esta cifra supón un récord de participación respecto a edicións anteriores e reflicte o compromiso das denominacións de orixe por poñer en valor os viños de calidade da súa zona, así como os valores ligados aos viños con D.O. A Bienal Internacional de Cartelismo Terras Gauda, concurso Francisco Mantecón, cumpre este ano a súa 14ª edición. Dende a primeira convocatoria en 2002, converteuse nun dos concursos máis reputados entre a comunidade artística a nivel global. Máis de 17.000 cartéis de 96 países de todo o mundo participaron nas 13 edicións anteriores, dende Italia, Rusia, China, Islas Mauricio ou Barbados. A Degas Terras Gauda repartirá 16.000 euros entre os gañadores, 10.000 para o primeiro premio e 2.000 para o primeiro Accessit, segundo Accessit e a mención especial respectivamente. O prazo para presentar as obras finaliza o 30 de setembro. O xurado da Bienal terá como referencia o criterio de profesionais de recoñecido prestixo. Estará encabezado polo presidente do grupo, José María Fonseca. En colaboración con esta iniciativa, Turismo de Galicia creou un concurso restringido e vencellante ao que só poderán acceder os artistas finalistas e premiados desta edición. As obras seleccionadas no concurso Turismo de Galicia, dotado con 10.000 euros en premios, serán a imaxe promocional das novenas e décimas xornadas de portas abertas das rutas do viño de Galicia. O obxectivo do certame é promover a nivel internacional o enoturismo nas adegas das cinco denominacións de orixe galegas, vencellando a imaxe a unha iniciativa cultural consolidada entre a comunidade creativa de todo o mundo. As adegas da denominación de orixe Rías Baixas non faltaron a súa cita anual con Palma de Mallorca. Aí já acolleu a 23ª edición do certame que busca promocionar os caldos galegos nesta zona. Recordemos que Mallorca recibe centenares de miles de visitantes de outras partes do mundo, convertendo esta festa nunha importante cita para dar a coñecer os viños de Rías Baixas. Tras a cata cegas cos mellores humilleres de Baleares, fixéronse públicos os nomes dos gañadores desta edición. Pazo de Villarei de Acheguea, do Ferreiro de Gerardo Méndez, Emanuel Damaro, de Señorío de Rubiós. Os seguintes premiados foron Martín Kodax, Paco y Lola, Pati e Pamín, You and Me, Davide, Bouza de Carril e La Trucha. Aberto o prazo de solicitude das axudas da Xunta para a certificación da marca Q de calidade no sector turístico. Como detalla a resolución publicada no Diario Oficial de Galicia, poden concorrer establecementos de turismo rural e hoteleiros, apartamentos e vivendas turísticas, campamentos, axencias de viaxes, cafeterías, bares, restaurantes e empresas de servizos complementarios. O procedimento de concesión tramitarase en réxime de concorrencia competitiva. Considerase actuacións subvencionables as dirixidas á mellora da calidade turística mediante procesos de primeira certificación, seguimento e ou renovación da marca Q de calidade turística do ICTE, correspondentes ao ano 2019 e que se inicien a partir do 1 de xaneiro de 2019. Incluense, entre outros, os custos de auditoría externa facturados pola entidade auditora acreditada polo ICTE e tamén os derivados dos dereitos de uso da marca Q no ano 2019, unha vez conseguida a certificación. O seguimento e ou a renovación do establecemento facturado
facturados polo ICTE ao establecemento. As bases completas da convocatoria para que estará aberto o prazo ata o 13 de xuño pódense consultar no Diario Oficial de Galicia e a presentación de solicitudes realizarase por medios electrónicos a través do formulario disponible na sede electrónica da Xunta. O distintivo Q de calidade turística é a marca que xestiona o Instituto para a Calidade Turística Española para certificar os sistemas de calidade orientados ás empresas turísticas. Segundo os datos desta entidade, en 2018 obtiveron este recoñecemento un total de 282 empresas turísticas galegas. Ridomilgo LMZ fun xicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomilgo LMZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomilgo LMZ, o fun xicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. O coidado esmerado dos nosos lendarios viñedos e as boas prácticas de viticultura aplicada fan posible o pionero Macherato, un albariño saboroso e sorprendente. Euvicius Barrica, un albariño de crianza en barrica de carballo francés. Viña Almirante, unha adega clásica con alma vanguardista. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.